Moi boas. Hoxe estou en Trazo. Vou participar na carreira do Entroido sobre unha distancia de 4,8 km, creo que é. Como é a do Entroido, pois claramente irei disfrazado. Estou esperando a que empecen a entrega de dorsales, que cheguei moi cedo. E nada, o objetivo en principio será disfrutar solamente, pero como somos poucos, creo que só había 83 inscritos, pois igual apreto un pouco se hai opcións de conseguir algo. A ver se dan os dorsales e xa puñelo de disfraz. Pois aquí está Mario, preparado para correr. La cantera. Sí. Ah, pues ainda hai que subir.
aquí o que foi a carreira do entroido de trazo. En canto ao meu resultado acabei octavo da categoría, porque non había categorías, con un tempo de 19 minutos e 12 segundos. O obxectivo cumprido, xa que o pasei moi ben nesta carreira e sobre todo co gran ambiente que había. Ao final decidi non apertar, aínda que os primeiros non ían moi lonxe, pero preferín ir co compañeiro de equipo porque eu tiña que facer outra proba pola tarde na que sí que tiña que ir a tope. O percorrido é durillo, xa que a primeira metade é bastante rápida, co terreo favorable, pero despois hai que subir e as pendentes de algunha das costas eran bastante duras ata chegar á reta de meta. O prezo por participar foi de 0 euros e os puntos positivos, pois había boa zona para aparcar xa que éramos poucos, a entrega de dorsais foi áxil, voluntarios nos cruces, o percorrido estaba ben marcado, o avituallamento final completo, duchas no polideportivo carón da meta, había a opción de participar nunha proba de 1,2 km na que era obrigatorio ir disfrazado, pero que non participei porque pola tarde tiña que facer outra proba. Había desfile de disfraces e poscarreira con produtos típicos do entroido como vistes no vídeo. Os puntos a mellorar, pois sinceramente nada, era a primeira vez que facía esta proba e quedei encantado, ata me deixaron gravar o poscarreira desde dentro e o máis seguro que para o ano volvo a participar. O único que me sorprendeu agora sabendo como é a proba e a organización é que non teña máis participación, porque é unha proba moi recomendable para ir a disfrutar do deporte do entroido. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.